Ben, continuamos con estas xornadas de formación de Biblioteca Creativa. Agora temos con nos a María José Barros Avilleira, que ven do CEIP Montemogos de Bueu. En principio, e xa temos que felicitar a comunidade educativa por ese premio que veñen de recibir del Consejo de Colaboración Bibliotecaria pola súa biblioteca escolar. Ben, de que destacamos do voso proxecto? Que falades do Espazo Maker e, sobre todo, tedes unha vía moi importante que tamén nos promovemos, que é o desenvolvemento dos obxectivos sustentables. O noso centro sumouse ao proxecto de Biblioteca Creativa no curso 19-20. Xa levamos algún tempo realizando actividades con drons, con robot, con placas Arduino para o piano de Froitas, con Vivot. Os primeiros Vivot que viñeron ao noso centro foron en empréstito do CFR de Pontevedra. Xa observamos un gran interese e motivación no alumnado con este tipo de materiais. Esta iniciativa, posta en marcha desde bibliotecas escolares, ten como obxectivo fundamental introducir nas bibliotecas dos centros unha nova linguaxe, a da programación, impulsando a utilización de pequenos robots en actividades destinadas tamén a mellorar a comunicación lingüística e a expresión oral, a creatividade, a imaginación, o traballo colaborativo, a investigación, a aprendizaxe manipulativa e, sobre todo, a inclusión de todos os nenos e as nenas. Aumenta a súa capacidade de superar problemas e imprevistos que van surdindo e desenvolven a súa flexibilidade mental. O obxectivo principal da nosa participación foi o de crear un espazo maker de creación e experimentación dentro da biblioteca escolar, tendo en conta a motivación e o interese dos nosos nenos e nenas. Pensamos que sería interesante iniciar o desenvolvemento da cultura maker dentro da escola. Os recursos e materiais que proporciona este proxecto permite planificar e levar a cabo gran cantidade de actividades diferentes e moi motivadoras. Para a organización deste espazo partimos de dúas ideas. As actividades non só se deben levar a cabo no espazo físico da biblioteca, senón que se estenden polas aulas, polos patios, en resumo, por todo o centro. E o material debe ser variado e atoparse a disposición tanto do alumnado como do profesorado dentro do espazo maker da biblioteca. Pode ser empregado ao longo de todo o horario lectivo, aínda que de xeito moi diferente segundo o momento. No horario de recreo, o seu uso é libre por parte do alumnado. O resto do tempo é o profesorado quen organiza os materiais e as actividades. E pódese trasladar a diferentes lugares do centro, as aulas, o laboratorio, incluso o aire libre. Os materiais deste espazo son variados para iniciarse nesta formación dun xeito lúdico. Non se limitan só aos escornabot e aos vivot. Temos tamén pezas imantadas, mecanos, puzzles e distintos xogos elaborados no centro para xogar co robot. Neste espazo tamén temos a mesa de luz e trátase de implicar a maior cantidade posible de persoas da comunidade educativa. O primeiro que fixemos foi o deseño e a montaxe do espazo Bibliomaker e dos escornabot. Tivemos a gran sorte de que o alumnado de sexto eran todos axudantes voluntarios da biblioteca e eles mesmos encargáronse da montaxe do mobiliario e tamén da mesa de luz. A montaxe do robot, dos escornabot, levouse a cabo en cuarto, quinto e sexto de primaria. Os nenos e as nenas foron os verdadeiros protagonistas,
Coordinamos o traballo cos docentes que imparten clase nesas aulas. Elaboramos diferentes tipos de xogos, de taboleiros e tarxetas para xogos, que foi outro xeito de sacar partido dos robots e usalos con distintos xogos para reforzar conceptos xa traballados nas aulas e a resolución de problemas dun xeito creativo. Adiós ríos, adiós fontes. Era un taboleiro coas palabras clave para completar o poema de Rosalía de Castro. Reciclamos conceito era que coa posta en marcha dun composteiro no centro elaboramos un xogo sobre reciclase. Filloas, filloas, o alumnado debía seguir os pasos para elaborar a receita de filloas. Lendo etiquetas, interpretaban o significado das etiquetas, sobre todo os dos produtos químicos. Para o laboratorio creouse un taboleiro co método científico. As táboas de multiplicar, onde o alumnado debía escoller unha tira ao azar e guiar o robot cara a solución. Xogos específicos para educación infantil, de colores, de números, de personaxes de contos, por exemplo, a que se avalúa. Dentro do proxecto documental de centro, debemos destacar o uso dos Escornabot e dos Vivot para traballar os obxectivos de desenvolvemento sustentable da Axenda 2030, mediante xogos sobre a sostibilidade, con grande éxito durante o tempo de lecer. Os materiais elaborados non só se utilizaron de xeito lúdico, tamén como reforzo para traballar os contidos curriculares dentro das aulas e como recurso para apoio dentro das exposicións orais de proxectos, por exemplo, os 3 Rs, onde o alumnado de cuarto de primaria empregou o xogo da reciclase para explicar este proxecto. E o uso da mesa de luz tamén en diferentes áreas do currículum, por exemplo, en matemáticas. Unha actividade importante e que nos encheu a nos de ledicia foi o xogo Non ten idade, que era dentro deste espazo coas persoas maiores do taller de memoria, alumnado do noso centro, empregaron diferentes materiais do Bibliomaker. Como podedes ver, están xogando coas tarxetas dos obxectivos de desenvolvemento sostible e con outros materiais deste recuncho. Relación coas competencias clave. O espazo de creación e inclusión que supón a biblioteca creativa favorece o desenvolvemento do alumnado de habilidades, coñecementos e actitudes que o preparan para ter un pensamento flexible, crítico, autónomo e responsable, promovendo un razoamento lóxico e unha alfabetización múltiple. Permite traballar todas as competencias. A competencia lingüística e a expresión oral, a través da interpretación de manuais de montaxe, órdenes precisas e a adquisición de vocabulario para os robots e, sobre todo, desenvolven a expresión oral. Competencia matemática e as competencias básicas en ciencia e tecnoloxía xunto coa competencia digital á hora de montar o robot nas titorías, así como o traballo do espazo sobre os planos e, sobre todo, a lóxica. A competencia social e cívica, co traballo colaborativo e o respeto polas ideas dos demais. A competencia en conciencia e expresión cultural no tratamento da información nos diferentes materiais elaborados, Rosalía, as filloas, os obxectivos de desenvolvemento sustentable. A competencia en sentido da iniciativa e espírito emprendedor e a competencia de aprender a aprender. Pensamos que estas dúas son as que máis se traballan neste espazo. Os nenos e nenas síntense os verdadeiros protagonistas. Necesitan seguir aprendendo e mellorando para que as cousas funcionen
e danse conta de que todos e todas son necesarios para este proceso. A nosa valoración é de que estamos moi satisfeitas coa boa aceptación que tivo este espazo, tanto no alumnado como no equipo docente. Por unha parte, o alumnado fixo uso del no seu tempo de lecer, traballando de forma autónoma, e por outra parte, o equipo docente utilizou os Scornabot como elemento motivador para desenvolver contidos curriculares dunha maneira moito máis amena e divertida para o alumnado. Salientar tamén a implicación do equipo docente. A nosa previsión de futuro é que, dada a boa acollida, pensamos ampliar o espazo de Bibliomaker e argallar novas actividades e continuar desenvolvendo a experimentación, estimulando a iniciativa e a creatividade. A programación é unha ferramenta inclusiva que fomenta a confianza en un mesmo. Intentaremos elaborar un itinerario donde se desenvolvan habilidades relacionadas co pensamento computacional do alumnado a través de diferentes niveis educativos e inicialos nunha linguaxe de programación como Scratch é unha meta para vindeiros cursos. Para rematar, unha frase de Montessori que a nena ou neno que ten liberdade e oportunidade de manipular e usar a súa man nunha forma lóxica, con consecuencias e usando elementos reais, desenvolve unha forte personalidade. Moitas grazas. Bueno, pois moitas gracias a María José por esta exposición sobre os espazos creativos na biblioteca. Volvemos decir de que parabéns por ese premio que recibistes que pon as bibliotecas escolares galegas nun lugar dignísimo dentro do panorama bibliotecario a nivel do Estado español. E nada, que estamos moi orgullosos do voso traballo. Moitas gracias.